Que tal, señoras e señores? Son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Quero recordarvos que temos un sorteo activo espectacular. 2 lotes de 4 queixos cada lote, San Simón da Costa. Ollo, Sí. Ata o lunes nas nosas redes sociais, @voltas co prato, por favor, seguídenos, que xa pasamos dos 7.000, así que estamos encantadísimos e encantadísimas. Como encantados están os nosos cociñeiros do día de hoxe. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Queridos. Querido. Chegou o día. Chegou o día. Sí, sí. No, de verdad, chegou o día. Sabedes que din que a todo porquiño... De chega o seu San Martiño. Pois chegou o momento, Xulio. Despedironte. No, xa non volver máis. Eu, despedironme. Sí, non volver máis. Sinto ser eu cancho diga. Hasta aquí chegou a miña actuación. Bueno, imos ver que cociñamos no día de hoxe, a ver que nos trae Nieves. Boas, como se suele decir, a todo porquiño lle chega o San Martiño. Polo menos na miña casa sempre foi así, así seguirá sendo. Vou vos decir como facer unha zorza ben rica con esa carne fresquiña, recién sacadiña do porquiño, que está de morte. Collemos máis ou menos 1 kilo de carne, picámola nin moi grande nin moi pequena. Aliñámola. Eu normalmente deixo dun día para outro na nevera, que está máis rica. Pois fretímola na sartén, unhas patequiñas cociñas para acompañala. Eso sí, vou vos dar un bo consello. Non comades moita, e senón vai vos repetir toda a tarde. Avisados quedades, Aí estaba Nieves de Mesía. Porque chegou o momento de matar o porco. Chegou o San Martiño Galicia. Porque mañán é o día, non? Non é o día 11, é o día 11, sí. O día 11 é o San Martín. Non sei. Ti non sabes? Non sei. Sí, é mañán, é o día 11. Hai moitísimas casas que están de festa en Galicia e hai moitísimas casas nas que comeza a matanza. Sí. Que moitas veces é Pero non ata fai marzo. moito frío, Sí. tampouco é... No. Bueno, a ver cando deciden matar. Claro, porque... Pero tamén... Non fai frío, fai moita humedade, hai moita humedade. Xa, iso é certo, Igual este fin de semana... Sí. Bueno, pois deixámolo para que Vai ven. ser retrasando. Deixámoslo para que Vamos ven. vendo as recetas que están Vamos vendo as pectoradas no receitas. @voltas co prato. Señoras e señores, imos cociñar porco hoxe, porque comeza a época da matanza. Zorza ou non? Ti que faz? Zorza forever, sempre. Zorza? Sí. Vas facer zorza? Vou facer zorza. Pero vai ser zorza espectacular. Espectacular. Sí. Vouche enseñar a miña receita de zorza Zorcil. con ovos fritidos, patacas fritidas... Xa vai levar, atención a esta receita, vai levar zorza de porco da casa, ovos da casa e patacas da casa. Sí, Pero eso non repite, eso tripite. tripite. Vale. Xulio Mato, que vas facer ti? Pois eu vou utilizar o raxo, Ajá. a nosa convidada, pero vou facer unha receita un poquinho máis divertida para salirnos un pouco da zorza e da receta tradicional do raxo. Vou facer un cordón bleu. Un que? Cordón bleu. A ver, espera. Un cordón bleu. Dimo. Cordón bleu. É iso traducido ao galego, Pois é, un filete de porco que leva queixo, xamón, bechamel e vai rebozado. Boa! Estupendo. Que bomba, Pero os franceses chamanlle cordón bleu. Bueno, nós chamámoslle filetazo. Eso é un... Filetón. Un filetón. Un filetón. Raxo con cousas. Raxo con cousas. Bueno, Toreado. señores, pois cociñamos zorza e raxo con cousas. No Voltas co Prato marchamos con Estefanía Colmeiro. Imos aló. Hoxe é o día máis feliz da historia da felicidade. Sí, gustache a zorza, polo que vexo. Gústame todo do porco. Gustache todo do porco. Todo. O sea, non Bueno, hai... esta receita vache gustar, sí De verdad, ou sí. De verdad. Mira, eu vou empezar polo adobo, cañotas. Ajá. Por eso de que vaya collendo a carne o que... Xa. o sabor Espera. da zorza. Estou vendo que tes aí un lomo. Un lomo, sí. A ver, E na miña casa normalmente a zorza é así dunha maneira un pouco distinta, non é en taco, faise con descartes, entendes? porque na túa casa fan a matanza. Xa. Entonces, ides collendo os descartes para facer a zorza. Correcto. Vale, pero aquí hoxe non estamos de matanza. Entón, eu fun á carnicería e comprei este trozo de lomo de porco. Que Que va a estar moi boa igualmente. Vai facer zorza en tacos. Bueno, Vai por facer eso, zorza en por eso tacos. A mí gústame así máis por tamén, eso dá tacos. volta co prato. Xa. Pero se queres, outro día facemos aquí a matanza.
Por favor, que nos chame a xente da casa 664-483-419. Parece vos ou non unha falta de respeto por parte de Estefanía Colmeiro facer zorza en tacos? Queremoslo saber. Chamade, facedes zorza na casa? Imaginamos que sí. Non, non. Seguro que hai moita xente que fai en tacos, pero eu particularmente son máis de descartes. Vas a deixar de falar e atenderme. Sí, repartimos cartiños. 50 euros dunha vez e 50 de outra. Non voltas co prato da Televisión de Galicia. Veña, dalle. Todo, vale. Temos nun vaso batedor. Sí. Aquí vou mesturar todos os ingredientes do adobo. Aceite, un bo aceite, un aceite de oliva suave. Piño branco, Ajá. tamén un bo viño. Pimentón doce. Vale. Tamén que este ben, porque moitas veces almacenamos na casa o Deixámolo, pimentón e hai que fixarse na cor e no aroma, vale? Importante. Importante. Un hilo, non? Moi Un hilo, importante. sí, que arrecenda ben e que teña unha boa cor. O orego, Porque se non mal non che vai sentar, pero probablemente che sepa peor a comida. Ibache decir, igual o adobo non queda... Claro, non queda igual de ben. Non queda igual de ben. Isto é o de sempre. Con un bo produto vamos a obter un bo resultado. Sí, aínda que sexan Vale. tacos. Para este caso que vou facer este trociño de cinta de lomo, botelle 5 allos, vale? Vale. Perexil. Tamén, 5 dentes si é de allo, non 5 allos. Si é fresco, No? sí. Igual. Moi ben, cañotas, vexo que estás Hai que ser atento. técnico, vale, neste programa, un pouquiño, polo menos. Perexil fresco. Moito Vale. mellor que Sí? do seco. E agora temos que triturar, vale? Vale. Triturar, un chisquiño nada máis, para que se integren ben todos os ingredientes. Claro, despois o que faz é adobar e simplemente deixar a Efectivamente. carne aí macerando un pouquiño, non? Este adobo botámoslo despois o que a carne. remataches? Xa rematei, sí. E triturar nada máis. Bueno, a ver se eres capaz de sacar. A ver se son capaz eu de non deixar os dedos. Aí está. E agora vou a cortar a carne. Aí tes. Vale, pois deixote aquí co adobo, mentras tanto marchamos con Xulio Mato, vale? Genial. En tacos, En taquiños pequeniños. En tacos. A quen se lle conte. Xa verás que rico, En tacos, cañotas. En tacos, Buah, a mí gustaba máis en tacos tamén, Va. E ti Sí, fas, o sea, estamos falando da matanza de Galicia e unha faime zorza en tacos e outro faime cordon bleu. Sí, pero que é o máis rico do segundo día da matanza cando se abre o porco? O raxo. Pois xa está, pois eu estou utilizando o raxo. Entón, que queres? Vale, moi ben, moi ben. O que? Sabes que está moi rico? O que? E non é broma, mira, por exemplo, na matanza na casa da nai do meu sogro, fan cas frevas, que as primeiras que sacan, Sí. a primeira carne que sacan, botana directamente no lume, nas brasas, así, tal cual, pamba. Pon así Claro. con sal e pumba, ás brasas. É para que? Para comer, porque vai ser... Está riquísimo. Pois que curioso, sí. Está ten riquísimo. que estar buenísimo, claro. Porque sí. claro, ademais fai o lume con madeira de carballo. Hombre. Eso está espectacular, Está Claro. espectacular. E ti fas algo na matanza, Cañetas? E dalle, non che dixo xa o ano pasado? No. Como non? Que dixo? Que traballaba moito e que fixera os chouritos. Bueno, que traballar moito non dixo, non recordo eso. Maldita hemeroteca. Mira, é que teño aquí os meus filetiños de raxo, salpimentados, vale? Vale. E aquí teño uns montaxes, uns montaditos, perdón. Mira, de queixo, unha loncha de queixo e un par de trociños de xamón serrano, vale? Vale. E iso é bexamel? Eso é xamón. Non, non, o que tes aí, digo. Isto é unha bexamel que fixen con medio litro de leite Sí. e 35 de fariña e manteiga. 35 e Sal 35, e pementa, vale. eso é. Entón, agora, aquí o que vamos facer, nestes filetes vamos poñer un pouquiño solo de bexamel Para pegar. para que nos faga de pegamento, eso é. Amigo. Vale, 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 vale. Oh, é moi ben, esta idea. Home, claro. Gusta, me gusta. Isto é super rico. Además, todo o que leva bexamel e vai a frito, xa está bo. Mira, ahora colocamos estes montaditos que che digo. Ostras, vale, vale, vale. E Hai agora moita que xente que lle ten medo a facer os cordon bleu porque ten medo que ao fritir que se desmonte. A ver, hai que ter cuidado de facer ben o rebozado, que xa che vou explicar despois como facemos. Vale. Que leve un bo rebozado de fariña, ovo e pan ralado. Sí. E despois, sobre todo, que o aceite este ben quente para que non selle. Ah, e pa ter que non cuidado e ter se tino desparrame. no momento de dar a volta. Claro, claro. Vale? Entón, mira, xa temos... Isto agora o que facemos é un toque Darlle de... máis bexamel. Un poquinho de bexamel. Oh, eso vai estar boísimo, Claro, despois isto rebozadiño. E agora o que vamos a facer é deixalo que nos enfríe un pouquiño. Que nos enfríe para que unha calle. pinta. Para que calle e nos funcione o pegamento que utilizamos. Buah. Ten unha pinta espectacular. Moi fácil, A Moi xente da sinxelo, casa leva Como ves. bexamel, leva o raxo, bexamel, queixo e xamón serrano. Eso, Xa está. E nada máis. Xa está. E bexamel outra vez por riba e despois, como che dixen, fariña, ovo e pan relado. Sí, un rebozado tradicional, Eso non? é. Entón, mira, aquí teño
Ahora vou retirar isto de aquí, vámoslo poñer aquí diante para que nos vaya enfriando o bexamel, como che digo. Me gusta. E aquí teño unhas patacas que están cocidas co catona, vale? Sí. Vámonos partir así Sí, como coa súa está pele, esta. máis tamén Eso. con un par de cebolas, non? Teño un par de Con cebolas que isto cebola, lle vai dar simplemente un toque así polo medio. Está cocida tamén, vale? Vale. Mira, metémolas por aí e vamos cortar estas patacas en cuartos e vámolas a aliñar un poquinho e vámolas a asar. Que xa temos o forno Moi prendido aí. ben. Bo plan, Funcionando Gústame o a plan tope. das patacas asadas e gústame o plan do Condor Blue. Do Cordon Bleu. Condor Bleu. Do Cordon Bleu. Condor. Cordon Bleu. Como é? Tío. Cordon bleu. Cordon Bleu. Cordon Do Bleu. Cordon Bleu. Bueno, teñen que vir as convidadas Bleu. do día de hoxe porque, atención, non só ven Nieves de Mesía, ven tamén Anda. a súa nai Manuela. Un aplauso para as dúas, veña, vamos alá. Ai, que maravilla. Fixados, que maravilla. Trauche un Por trofeo. por aquí, Manuela, por aquí. Vide por aquí. Trauche un trofeo, mira. Poñedevos cara adiante, aí cara adiante, cara a Galicia, que vos vexen. vexen Mira ali. que trouxo. Que chuli. Que chulo, que tiñades, que tedes na casa? Claro. A ver, que bonito. deixeme ver, a ver se o pode ver a xente da casa. Aí está. Fixadevos, Que maravilla, a matanza representada. Isto que é po Belén. Claro. Para poñer no Belén de Nadal. Bueno, pois vamos a deixar por aquí, non? Sí, sí, deixa, Deixámoslo deixa. por aquí. E, mentras tanto, que nos conte Estefanía que é o que está facendo. Vide por aquí. Veña, está Cazorza. Boa tarde, Manuela, boa tarde, Nieves. Antes de nada, Manuela, Dime. ti, sendo a que máis experiencia ten en matanzas aquí, vouche facer unha pregunta. A ver se segundas, Seguro que sí. A zorza en tacos ou cos restos todos do porco? O resto todo non. Vale, os restos. O resto sí, pero botas un millo. Os descartes. Os descartes, pero a chastina, non vas Sí. botalo douciño. Vale, pero non en tacos. Non colles un filete e córtalo en tacos. Así como este, máis ou menos. Sí. Sí, Es elo. como sabe, Manuela. Toma, toma E mis a buciños. picas a máis, é que a máquina xa vai de outra maneira. Vai. Claro, porque queda así como máis desfeito. A mí gustame máis, así. Manuela A mí sí non, que sabe. gustame máis en tacos. En tacos, vale. Me saben mellor os chorizos. Hoxe levo por todos Falou a lados. voz da Da experiencia. experiencia. Hoxe levo Falou por a voz todos da lados. experiencia. Bueno, contalle, veña. Pois eu piquei o que o lomo en taquiños e agora vouno a adobar. O adobo fixeno a base de aceite, viño blanco, ourego, allo e perexil, sal non? e perexil Perexil. fresco. E aquí agora botolle unha folliña de loureiro e o sal. E xa vertemos o que é o adobo en riba da carne. Mi madriña, como vai estar eso. Eso vai Paseino espeso. polo batedor. Eso vai espeso, Espeso. Sí, a ti gusta máis líquido? Sí. Bueno, miña nai primeiro fai a zorza máis líquida. Máis líquida. É que non se non... Manuela. É que ti adoba Non, antes. eu adobo ca man. Claro, a man. Boto Mesturas todo coa allo man. piquidinho, e o Claro. sal, Todo coa man. o orejo se lle quero botar, Sí. e o pimiento dulce e o picante, e despois a revolver ca man. Vouche explicar, remexer coa vouche man. explicar que é o que Pero- fai ela. Vouche explicar. Dime. É Cañotas. tradición. Tradición, sí. Tradición é o que fai ela. Bueno, foi o que aprendí. Tradición. É trozos. Trozos. Todos tamén. Pero é tradición. Non envolver aí. Desde fai 88 anos. Nada eh. de cuchara, Ves? ca man. Na- Metes a man e a remexer. Era Michel Camao. Así que Pero podemos bueno, ir como como teño queda que feo. seguir traballando... Bueno, vamos a deixar, veña, vamos a deixar traballar a pobre, que vamos a desmoralizar. Vamos con Xulio Mato, veña. Tirade para allá as dúas, veña. Oiche, Manuela, ti tes porco, non? Eu sí. Tira por aí. Sí. E che contarei unha anécdota do porco de miña nai. Pero antes de nada, cando lle toca? De matar o porco. Cando haxa falta, que non haxa carne Na casa. Na casa, pois, entón hai que ir ao produto. Sí, home, xa, Pero pero- normalmente nesta matanza. Pero cando matades vos, máis ou menos, Máis ou- as datas, cando son? As datas normalmente por este tempo. Polo San Martiño. Pouco lle queda, entón. Pouco lle queda, pero este vai lle quedar un poquinho Está máis, porque quentando. ainda non hai falta de carne na casa. Vale, Bueno. Xulio. Vamos a ver, mira, eu estou limpando as mãos porque eu sí que me tin aquí para remexer. Pois ben, tradición. Non hai como a Tradición, man. fixen aquí tradición. Aquí teño a pataca que primeiro cocín catona e agora corteina e aliñeina un poquinho con tomiño, con perexil, un pouco de pemento doce, a cebola que tamén cocín e agora isto vai ir po forno hasta que nos dore un pouquiño. Vale, vai ser a guarnición desto que teño aquí. Que, mira, se vedes por aquí, temos o raxo aquí debaixo. Xamón, queixo e bexamel. Vale, isto ahora vou no rebozar con esta trampiña que teño aquí que é A ver, o cuidado, rebozado que empino. tradicional que temos, que é fariña, ovo e pan relado. Ah, que as dúas Tachán. cousas, fariña... Claro, Tachán, fariña, pasamos por totalmente. fariña, ovo e pan No é relado. ben.
Aquí, pa aquí e pa aí. Ajá. Entón, vai quedar. Pero primeiro vou meter, se me abrides o forno, metemos isto xa que se vai facendo. A ver, voulle preguntar a Manuela, xa que está aquí connosco e con Nieves. Manuela, que che parecen as receitas? A min ben, pero non sei facer. Bueno, xa, pero parecenche ben. Ben, moi ben, moi E a ben. tua filla, que che parecen, Nieves? A mí tamén moi ben. A miña nena gusta máis a dele, A del máis. Le me gustan máis o coletas. Bueno, pois de momento ides ter que ir pensando, Bueno, tedes que ir pensando no sofá dos sufridores Hai e que despois ir chamamos, vale? pensando, hai que ir Veña, pensando. un aplauso para as dúas, moitas Bueno, gracias por estar gracias. connosco. Gracias. Veñen de Mesía, Nieves e Manuela, e teñen porco, pouco lle queda. É así, é a realidade. Bueno, va a rebozar, non, Xulio? Vou empezar a rebozar, sí. Pois veña. Vou sacando para aquí. Valle dando que rebozado. nos están chamando dende Santiago. Óscar, que tal? Boa tarde. Moi boa tarde. Como estás? Pois aquí estamos un pouco traballando. Traballando? E vendo televisión mentre traballas? Home, hai que fazer de todo. Vale, vale. Bueno, a ti gustache a carne de porco ou non? Sí, como non. Sí? Sí. Eres fan? Como che gusta máis? O porco comes todo, non din así. Eso é o que din, eso é o que din. Pero bueno, refírome, se eres máis de comer, pois, por exemplo, quente os lombos e demais, ou chourizo embutido? O chorizo da casa, máis ben. O chourizo da casa, Que faz? Estou facendo unhas patatas que lle chaman patata palla pola forma que ten. Bueno, ti estás facendo todo menos matanza de verdad. Vamos a ver. Estarías de moita caña, Óscar, Cañotas. dille algo a Cañotas. É que a mí non me parece normal. Bueno, Óscar, non sei se che gusta algunha das dúas receitas que estamos facendo hoxe. Bueno, a de Fanny vai gustar porque é de toda a vida. Bueno, Gracias, aí Óscar. podemos discutir ti máis eu se é zorza de toda a vida ou non, pero bueno. Poderíamos entrar nun debate. Que che parecen os cordón bleu que está facendo Xulio Mato? A verdade é que tamén ten boa pinta. Gracias, Óscar. Xa, ti comerías calcara das dúas, non? Sí, eso sin dudalo. Bueno, Óscar, pois mandamosche un bico moi grande e que teñes moitos chourizos este ano. Vale. Veña, Veña, taloguiño. chao. Taloguiño. Xente da casa. Sabedes que? Mañán é San Martiño. Así que felicidades a todos e a todas. E tamén aos que ides ter festa na casa, que sodes moitos. Por certo, que mentres moitos estades de festa, outros non tanto. Tradicionalmente, as matanzas empezaban nestes días e podían chegar ata febreiro ou marzo. Así, aproveitábanse os meses fríos e non se estragaban as carnes. Este acontecemento, o da matanza, era unha auténtica revolución nas casas onde se xuntaban para matar, despezar, salgar e, por suposto, probar algúns dos bocados máis especiais e valorados do sacrosanto porco. Fígado, riles, solombo, frebas... Bah, unha maravilla. Aínda quedan casas onde se fai, e se non, boas son as carnicerías do país. Honrade esta festa probando algunha das nosas receitas de hoxe. Os detalles estarán, como sempre, en donde? En @voltascoprato, onde está tamén o noso sorteo. Recordade seguirnos e participar porque temos queixos, Regalamos queixos. A Xulio Mato non nos regalamos porque ninguén o quere. Sí. A ver se te vamos a regalar a ti, Cañotas, que a ti que te quere tanta xente. Mira, Bueno. cordón bleu, mira. Veña, contame. Mira, abundante fariña, abundante ovo, abundante pan relado, vale? Vale. Mira, primeiro, fariña. Con cuidado, hai que ser cuidadosos para que non se nos Claro. desarme, vale? Pero xa o temos polos dous lados. E agora Ostras, sacudimos vale, o exceso, vale? a bechamel quedase moito máis sólida, claro. Claro, o enfriar, claro, entón agora ovo, o mismo. Ah, Ten que ser abundante para non meterlle tanto a man e agora axudámonos cunha espumadera, Vale. dámoslle o ovo que poidamos e imos o pan relado. Hai que ser bastante cuidadoso para evitar eso que falábamos antes. Ole. Ves, entón xa temos, Que clase. xa o temos sumergido. Entón isto, vamos a ver se está quente. Vale, xa está quente. Entón agora, mira, estes que xa temos aquí, podemos empezar con este que fixemos. Veña. agora. Entón, Quitámoslle importante exceso ter de moi pan quente relado o tamén, aceite para que sele. Que este bastante quente e que sea abundante tamén para que nos vaya axudando, vale? Ah, Este é un pan relado, como ves, que é un poquinho máis gordo do normal, pero válenos calquera pan, non ten por que ser... Vale, non, vale, non por vale. isto vai quedar millor nin peor. vale, pois eu creo que chegou o momento de repartir 50 euriños. Veña, imos alá. Como se chama o prato de Xulio Mato? Cordón bleu, Como? cordón bleu, Cordon bleu. cordón bleu, Cordon bleu. cordón bleu. Seis, Cordón bleu. 6644834. Ou raxo con cousas tamén, Vale, che raxo con Sí, cousas. sí, sí. Si che din raxo con cousas, vale. Sí, a mí Vale, sí. Pois xa A ti? está. Pois xa está. Deixamos a Xulio fritindo 664483419, chamade e marchamos con Estefanía Colmeiro, a muller que cambiou o tipo de raxo de Galicia. Hola, Hola, Cañotas. que tal? Ben, aquí fritindo patata palla. Ah! A ver, alónxate. Estás ben lonxe? Estou. Tes medo? Sí, Puxe, veña. vou tomar máis para atrás.
Ti eres como meu cativo. Tira. Bueno, Sí, espera, vou gustaría. esperar. Claro. un chisquiño. Vou esperar, por qué? Porque tiña razón, cañón. Está moi quente. Ten que estar moi quente. Pero ves, Nico non ten medo. No. Nico, porque lle obligan a estar aí cerca. Si non, xa che dijo que Nico se botaba para atrás. Patata palla. O que pasa que sí que vamos a Mi esperar. se está fervendo moito, Nico, ver, é que necesita Nico, o estar moi primeiro é a tua quente. integridade. Nico, vale? Xa está todo ben, Xa está, cañota, xa está. Xa está. Si salta todo o Pasa aceite por rápido. fora. Non te preocupes, cañotas, Madre mía, non te cañotas. preocupes. Ti vas a... Non vas ter que limpar ti. Cociña en directo, señoras e señores. No, vas a o ter único que problema é limpar que ti? se che apague a vitro. No, Pero bueno, non veremos vai a ver. haber problema. É a cociña en directo, que é así, podes Ten que estar queimar, moi quente. Podes queimar ao Que presentador. non, cañotas, fíate de min. Vale. Ten que estar moi quente porque é unha fritura rapidiña, non? sí. Ten que quedar crujiente o que é a pataca, Oh, que vale? vai a quedar moi guai. Moi guai, Sí, sí. porque vai a facer un crispy. Claro. E aí coa zorza, co ovo, vai quedar É genial. curioso, é como a tua receita é como unha modernización da zorza tradicional. Modernización? Sí, é como un pouco moderno. Sí, É bueno. unha zorza e unhas patacas modernas. Sí, si ti o dis, Home, as cañotas... patacas fritas da casa de miña avó non son así. Non, bueno. Non. Pois neste Nadal podes regalar unha mandolina. Para que chas faga. Vale. Vale, e aquí teño que xa o que é a zorza que xa está repousadiña. Ajá. E agora nunha tixola tamén que este ben quente, a tixoliña. Vale, entendo que aquí fixemos un pouco de maxia televisiva, pero si tiveras que repousar, ou si tivese que repousar a zorza A ver. para adobar ben, Sí, o ideal dos adobos sempre é dun día para outro. vale. Eso sempre, para que a carne, pois eso, se impregne ben. Pois imaginade que isto foi onte. Claro, Vale. sí, isto sempre. Isto foi onte. Eso sempre. Boa. Sabes? Lume alto. Boa. E agora é realmente saltear. Boa. Saltear Ostras. e xa se fai nun vira-vira. E despois, neste mesmo aceite onde estou facendo a zorza, vou facer os ovos. Para que se impregnen ben do Vale, Fanny, cambiei de idea. sabor. Cambiaches de idea? Sí, xa me gusta. Xa che gusta? Sí. Por que non biches isto? No, non me interesa ahora o teu cordón bleu. Seguro? No, ahora non Seguro? estou co cordón bleu. Que Seguro? queres? Seguro? Isto? Seguro, Eh. mira. Galicia. ¿Dónde está? Esto, Quen ven, está, quen ven? Galicia está aí. Quen ven, Galicia quen está ven, flipando. quen ven, Mira, quen Galicia, mira. Mira, toc. Qué maravilla. Vamos a repartir cartiños. Esther de Santiago, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañotas. Como estás? Moi ben, vendo vos aquí. Moitas gracias. Mira unha cousiña, a ti tamén che gusta o porco ou non? Ai, encántame. Está moi rico. Ves? Mira, por exemplo, a mí hai unha cousa que do porco que non me gusta, que é o fígado. Ah, pois a mí cebolado encántame. Bueno, amigo de porco tampouco, eh? No, entonces o No. que o de vaca sí. Sí, ainda algo sí me vai gustando, pero ¿Ves? de porco no. Pois eu de porco é debe ser o único do porco que non me gusta. Pois a mí sí. A mí tamén, A mí gusta. Bueno, pois mira, imos ver se levas 50 euriños e podes comprar uns chourizos este ano. Vamos alá. Como se chama o prato de Xulio Mato? Cordón bleu. Moi ben. Aí está. Bueno, Esther, mandámosche un bico enorme e que sigas disfrutando co porco, vale? Moitas Veña. gracias, que tedes bo programa. Chao, Gracias, hasta chao. logo, chao, chao. Chao. Mira, fixade, pues está Fanny coa zorza, aí está o cordón bleu de Xulio Mato, e mentras tanto nos marchamos co público do Voltas co Prato. Veña, imos alá. Vamos sentar aquí no medio das dúas, No medio das dúas. A ver. Ai. Ai. Estás a gustiño? Sí, estou moi ben, Estou ben, ti que tal? Ben. Ben. Ti, do porco que é o que máis che gusta? Se tivesse que escoller Todo. algo. Bueno, A mí xa, gústame todo. a min tamén. Pois Pero- non sei. O morro, quizá. O morro, que curioso, E a Manuela? O xerrete, O xerrete? o xerrete en viste. Ai, sí, Come, do porco. do porco está riquísimo. Pero que curioso. Lo comí estes días, é blandiño para mí, para buiño de comer. Oh, está así melosiño, verdad? Melusiño. O que pasa é que non se pode cortar ao largo, hai que cortarlo outra vez. Uf, que Non rico. xa non é o mismo. Manuela, ti sabes que tens que probar agora, non? Eu se me dan a prova, son moi comedora. Ai, no. Provo, pois sí. É que este programa basas en comer. É de comer. Ai, pero se imos a comer e... Eu igual como unha parte do que facedes aquí. Vale. Pois en 2 minutos vides as dos probar, vale? Vale. Veña, Moi ben, un aplauso moi para ben. elas que están con nós, con a Voltas co Prato. Imos alá, veña. A por Estefanía Colmeiro.
Estefanía Colmeiro está fritindo un ovo no resto na gresilla. Como que un ovo? Dous. Gañotas, dous ovos. Dous ovos. No Dous aceite, ovos. na gresiña Da desa zorza. zorza. Para Boa. que collan ese sabor do adobo da zorza. Eso vai gustar a Manuela, xa verás. Vai Home, gustar. Eu espero que a sí, quen non? Manuela. A quen Xa non? verás, xa. Faise con esa intención. Pero- De que guste. Sí, vai gustar, vai gustar. Buf, patatas palla, zorza, Un ovos paraíso. cheos de sabor. Isto é, vamos, matanza en estado puro. A verdade é que sí, A verdade é que sí. Matanza en estado puro tamén é a nosa pregunta. Imos alá. Con que carne fixo Fani a súa zorza? Con lombo de porco. Ou racho. Ou tamén, racho non? de porco. Valen as dúas. Sí. Non. Con que carne fixo Fani a súa zorza? Con racho de porco. Ou lombo, valenos calquera das dúas. 664 483 419, que xa non sei o que digo. E chegou o momento no que os dous cociñeros teñen que empratar. Así Teño que sacar, teño que sacar tens isto do forno. Vamos a sacar ao Todo. forno, vamos a sacar ao forno. Veña, vamos a Estas sacar ao- pataquiñas que... As patacas. pasas metín, pero mira que Hola. maravilla, Que Chachán. chulas. Chachán. Chopidel. Mira, Hola. ahora movemos un pouquiño para que se chopen ben desta. Primeiro que están cocidas, despois aromatizamos, mira como recenden. Que maravilla. Por lo menos temos unha guarnición Moi chula. diferente. Moi chula. Moi chula, gusta a guarnición. Mira. Pois veña, empratar Xulio Mato, que nos quedan Vamos 3 a minutiños de poñer aí, programa. sí, aí estou. E chegou o momento de probar, así que lle vamos pedir a Manuela e a Nieves que se levanten e que veñan con nós. Un aplauso para elas. Uf, vamos alá, Ui, Ai, Manuel. Non callades, Ai, casi te cae o micro. Oi, adiós. Non callades. Vide por aquí, vide A por aquí. ver. Vide conmigo. Muy Como bien, estades? que ayer non vi- Ben, moi Vide, ben. vide, vide, moi seguide, ben. seguide, Ai, pa aí, segui- pa a esquina. Ai, seguimos pa a esquina. Pa a esquina. A esquina de probar. A esquina de probar. Vámonos Aí, pa esquinina. ponte aí. Bueno, está o que temos o programa en directo, non tiñamos montada a mesa. É que nin a mesa no, pos, nin a mesa cañotas. pos, Nin a mesa Isto é un pos. desastre. Isto é un Nin a mesa desastre. Que viñera así unha cañotas. señora tan De maior verdad, e sin de culler a verdad. mesa. Tan maior non. Xulio Mato, veña. Ai, Aí está. moi Ponle maior, o teu moi cordón maior. blue. Ua, que pasada, A auga aquí era para o pan, pero non trouxeron ainda. Ai, pero nós comemos sin pan, que así comemos Por máis. favor, cando queirades podedes comezar a probar. Veña, Proba, adiante. Líbreme. prova ti, veña. Dale, dale. Ai, que dela. mío. Podes contar a anécdota do porco de miña nai? Podes. Veña. O porco que ten miña nai este ano Sí. é unha anécdota agradecísima. Miña irmán iba por pola aldea, Sí. por un camiño. Encontrou un porco na beira da carretera. En serio? Piquiniño. Sí. Sí. E preguntoulle a señoriña da casa se era dela, e dixolle que non. Dixo, ai, meu non é, neniña, mete unha maleta e levo para a casa. Levouno a saber de quen era. Acababa de encontrarse co camión dos porcos e que eu o camión dos porcos. É que eu un porco. E fai un ano que pesa Yo, 100 e que non pico sei O sea, kilos. o sea, que tú vestes un porco pola No, cara. É o que Témulo. teño ainda para Bueno, matar. pues mira. Cuidado, non se queime. A ver como está. Ese Vai é probando pollo, ti a ver este. mellor. Vai probando ti este tamén, veña. Vamos alá. Manuela, tienes que probar ti a zorza. Sí, Manuel, tens que probar a zorza. E mentras tanto repartimos cartiños. Loli de Sada, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Veña, por 50 euriños, con que carne fixo Fani a súa zorza? Con rancho de porco. Moi ben, aí está. 50 euros que marchan para Sada. Disfrutad Bueno. estos días, veña, un biquiño. Gracias, un Chao. bico, Niños. gracias. Adiós. Hasta loguiño, chao, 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 chao. A ver, como ides? Como ides? Tedes que poñervos da... Isto Tedes que... sabe un pouquiño de máis. Vale, vale, vamos collendo as mãos porque vos tedes que poñer de acordo, Pois xo digo moi claro. Ti xa estás claro? Vale, pois... A miña nai creo que tamén. Sí. Ui. A ver, A ver, vale, mamá. vale. Vale, Xa non hai máis Manuela, tempo. Manuela. Xa non hai máis Primeiro, tempo. Manuela, primeiro podes dar un veredito e despois sigues comendo. Sí. Non, que senón eu cabo con todo. Claro, como que queres? Vamos alá. Gracias. Eu creo que estamos de acordo. Manuela e Nieves, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? O Melenas. Pa min un melena. ¡Sí, Marco Melenas! Ahí está, con seu cordon blue. Bueno, señoras e señores, nos vemos o lunes con máis receitas no a voltas co prato. Lembren que temos o sorteo activo. Queden coa galega, queden coa hora galega. Chao. Hasta mañá.